de Deportes de Murcia. Señoras e señores, un saúdo e moi bons días. Xornada número 8 da Liga Endesa, tirada que nos trae un clásico na historia de Río Natura Monbús. Un novo capítulo desa relación de inimigos íntimos que manteñen desde hai máis de 20 anos Obradoiro e Murcia. Os dous chegan a esta data con 4 triunfos. Murcia logo de protagonizar o mellor arranque en ACB da súa historia. Río Natura Monbús despois de deixar grandes partidos na casa e fora, como ante Juventud ou Manresa. Os dous na procura de zanxar canto antes a permanencia e comezar a soñar con cousas importantes. E os dous tamén dirixidos por galegos, Moncho Fernández e Diego Campo, dous currantes do básquet, dous estudiosos, dous amantes do detalle e dous estilos moi diferentes. Fronte a fronte, UCAM Murcia, Río Natura Monbús. Benvidos, isto é Liga Endesa. E o quinteto de Murcia con Raulsiño Neto, que oficiará como base. Xunto a él nas salas estarán Scott Bute, Kelati por dentro, o galego de Noia, Antelo e Augusto Lima. Eses son os quintetos. Os colexiados van ser García González, Calatrava e Sánchez Moeda. E aí vemos o banco de Murcia. Aí no centro a Diego Campo, o Ourensán. Xa nos comentaba Moncho que hai 20 anos xa xogaban Moncho contra Diego Campo. Como adestradores, lógicamente se enfrontaban na Liga Galega. E aí os temos agora, no máis alto, na ACB. Que continúen por moitos anos. A primeira bola é para UCAM Murcia. Xogando Raulsiño Neto. Bola para Kelati. Aí está Kelati de novo con Raulsiño. Busca por arriba Lima e aí está a primeira tremenda. Hai falta persoal de Maxi Cliva. Ollo a Raulsiño e a Lima, porque aí está unha das principais armas deste UCAM Murcia. Sí, a verdade é que despiste tremendo, ¿no? De Triguero, porta atrás. Moi ben o pase, un xogador que xoga con riba do aro, que unha xogada que acostuma a facer Raulsiño con Lima e que ten que estar moi atento á defensa de Río Natura Monbús. E o que te dice, unha xogada habitual de UCAM Murcia. Sí, digo que curiosamente a falta persoal ven da axuda do lado contrario de Cliva, que bueno, ve a porta atrás, pero está un pouco alonxado e chega un poquinho tarde. O segundo tiro de Augusto Lima non entra, no rebote acaba apañando o propio Lima, bola para UCAM Murcia. 12 segundos de posesión para o conxunto de Diego Campo. Organizando Raulsiño Neto, aí está marchando de Triguero, lanzamento non toca Triguero, bola para Pepe Pozas. Primeiro ataque de Río Natura Monbús, aí está Pozas, falta de Kelati. A ver a tiros para o base de Río Natura Monbús. Interesante, primeiro non dar segunda opción no rebote defensivo, en un rebote de ataque do equipo contrario, e logo moi ben saído por parte de Pozas con moita verticalidade. Moi interesante esta posta en escena, que pensen que non é un equipo que vai xugar longo fronte á intensidade de un equipo como UCAM Murcia. Aí víamos a Diego Campo, víamos tamén a Kelati, ollo a Kelati, 32 anos, pero cambiou a dieta, cambiou o método de adestramento nun especie de intento de rexuvenecerse, está 4 kilos máis fino, e di el que está, vamos, como en épocas pasadas. O segundo non entra, acabou uno tocando Lima e acaba apañando esa bola Raulsiño Neto. Primeiros 30 segundos gastados. De momento un punto, sinatura Pepe Pozas. Scottwood, defendido por Púmprala. Aí está Púmprala, emparellado co tirador contrario. Manexando Raulsiño Neto, buscando o bloqueo de Antelo. Aí está Raulsiño, no cambio toca Clivar. Bola para Lima, ollo que quedan 2 segundos, e isto acaba, non vale, está fora de tempo, posesión Río Natura Monbús. Ben defensivamente, trocando no bloqueo pick and roll, pequeno con grande, da que quedaron en desvantaxe. O equipo de Pozas con un xogador moito máis alto que el non viro, rematou o tempo de posesión. De momento 3 posesións de UCAM Murcia sen resultado. Triguero para Púmprala. Pepe Pozas, aí está o movimento para a saída de Corbacho, liberado Corbacho, lanzamento de Corbacho, non, no rebote Raulsiño Neto. Sae rápido Raulsiño, Triguero que mira para outro lado, canastra, despiste tremendo de Triguero, aproveita Raulsiño. Ollo, este xogo en transición son rapidísimo, Raulsiño moi boas lecturas a campo aberto, é perigoso, moi perigoso neste tipo de xogo. Aí está o Clivar na continuación, levantando e anotando para Río Natura Monbús. Mais un pro conxunto galego. Bueno. Falta persoal en ataque de Raulsiño Neto. Fenomenal Pepe Pozas. Sí, moi listo, pegándose moito na defensa, anticipando. Aí está co brazo esquerdo, sácase de enriba a Pepe Pozas. Aí está unha das sorpresas no quinteto de Río Natura Monbús. Igual non tanto, se sabemos que tivo problemas durante toda a semana Rafa Luz, problemas gástricos. Maxi Cliva.
Xogando dentro para Triguero. Triguero contra Augusto Lima. Aí vai percutir Triguero con máis tonelaxe. Mete a man Kelati na axuda. Levanta Triguero. Non, no rebote Cliva. Acabou tocando Antelo. Protestan os de Murcia dicindo que foi Cliva. Indican os colexiados. Vamos ver que están revisando. Están falando entre eles. Eu creo que de Cliva, Eu creo que sí. Acaban corrixindo a primeira decisión do árbitro de fondo. Dan a bola ao Can Murcia. Eran o das posibilidades tácticas que pode ser castigar un poquinho a Lima, pero bueno, non vexo moito a Triguero de poder castigar moito, non? Na súa, no seu aparellamento, na súa defensa, con a defensa de Lima sobre él. Aí está Kelati. Kelati para Raulsinho Neto. A presión de Pepe Pozas. Sube Antelo. Defendido por Maxi Cliva. Mete un man Clivar, Ollo, falta importante, segunda de Cliva en apenas 2 minutos e 10 segundos. Non, importante porque moi pouquinho tempo, segunda falta persoal, ademais é un xogador Clivar emparellado con emparexado con Antelo, pode ser un xogador interesante, ademais que tiña vantaxe, podía castigar na defensa do UCAM Murcia por parte de Cliva. Reacción inmediata de Moncho, vai ao banco Clivar, entra Nanquivil. Forzando Raulsinho, asiste Raulsinho, canastra de Kelati, asistencia Raulsinho Neto. 4-3 para UCAM Murcia. Bloquea Nanquivil, Pozas, na continuación para Nanquivil, mira para Triguero. Prefiere asegurar con Pozas, Corbacho a finta, lanza ante Kelati, o rebote Nanquivil, hay que levantar a gola, Nanquivil para Triguero, y hay pasos de Triguero. Bola para UCAM Murcia. Una verdadeira mágoa. Primeiro, un bo tiro de Corbacho. 2 tiros, ademais, completamente liberado. Ten que ir collendo un poquinho de confianza, porque é un xogador importante no esquema ofensivo de Río Natura Monbús. Logo, rebote ofensivo de Nanquivil moi ben. E logo, a mágoa do erro, non? De Triguero cometendo camino. Alberto Corbacho que non está pasando por unha boa seguir no tiro. Aí está Raulsinho. A Raulsinho, asiste Raulsinho. Vale a canastra de Augusto Lima. Hai falta de Quito Nanquivil. Sí, está a ter problemas na defensa sobre Raulsinho. A defensa de Río Natura Monbús vaise con moita facilidade, non? Do seu par, neste caso Pozas. A falta de Pozas por detrás, eu creo. Porque está rebasado e trata de axudar, non? No lado contrario, porque xoga as costas Lima, que xoga moi ben este tipo de conexión e comete falta persoal na axuda. Foi a primeira falta persoal de Pepe Pozas. 3 puntos na conta de Augusto Lima. Lima, por certo, que está estudando o grado de gastronomía na Universidade Católica, en UCAM. Bola para Triguero. O lanzamento Taboa tampouco. Non empezou ben Triguero. Rebote para Antelo. Raulsinho Neto, buscando bloqueo de Antelo. Aí está Raulsinho. Pide a saída de Bud. Busca dentro Antelo. No cambio queda con Triguero. O reverso de Antelo. Apoyouse nos brazos Triguero para asustar aí a defensa. Falta persoal de Juanjo Triguero. Asustaron moi ben en defensa, non? No mismatch, a defensa, vamos, de pequeno con grande no troco, no pick and roll. E quedara Pozas con Antelo, moi ben asustadas defensa de axudas, pero logo no 1 contra 1 Triguero está tanto un ataque como defensa un pouco pouco despistado. Así que o banco Triguero, entra Dani Miller. Balón de Kelati, Lima. Bola para Río Natura Monbús. Vamos ver a Dani Miller, que a última xornada deu un paseo importante adiante. Medrou en minutos, en números, en puntos, en rebotes, vamos. É que para este partido parece un xogador. Mira Corbacho, lanzamento de Corbacho, non quere, no salto Miller, Lima. Bola para Raulsinho, falta de Pepe Pozas, segunda. Parece un xogador máis aceitado para este tipo de xogo e contra a defensa que ten detrás. O que pasa que Río Natura Monbús ten que ter a paciencia suficiente para tentar cargar con este xogador, buscalo e que trate de castigar a defensa de Lima. Entra Rafa Luz, séntase Pepe Pozas con 2 faltas. En bonus Río Natura Monbús. Sí, pero parece un troco interesante. Estaba a superar con claridade a defensa de Pozas por parte de Raulsinho, un xogador que en campo aberto é un movimento complicado porque libera moi ben a súa defensa e logo dobra moi ben nas axudas defensivas para buscar a Lima debaixo do tabuleiro. Xogador internacional con Brasil, xogador drafteado pola NBA. Segundo de Raulsinho dentro, 4 puntos para Raulsinho Neto. A presión de Murcia.
Gestionándose a Rafa Luz para Río Natura Monbus. Quinteto dos galegos agora. Ui, que perda agora de Rafa. Recupera Raulsinho Neto. Raulsinho, Antelo, o lanzamento de 3, non rebote para Nanquivil. Dicía quinteto de Obradoiro con Rafa Luz, con Corbacho, con Pumprala, con Dani Miller en Nanquivil. Bola para Pumprala. De momento muy desaparecido, entrando muy pouquiño en xogo Pavel. Hai falta persoal. Debut. Sí, é curioso, pero non participou aínda en ningún tiro do seu equipo. Pumprala, además, é un xogador que tamén é moi vertical, que pode traballar coa defensa de seu par, neste caso de Kelati, e pode facer cousas interesantes, e non está a ter esa confianza de atacar un contra un fronte a seu defensor. Bueno, pois ovación no Palacio de Deportes de Murcia, porque logo dun mes volve a cancha Banford. Estivo mancado, unha escordadura de Xeonllo. Xogando Rafa Luz, buscando o bloqueo de Dani Miller. Rafa metía para Nanquivil, hai zapatilla de Augusto Lima. 14 segundos para Río Natura Monbus de posesión. 5:48 para esgotar o primeiro cuarto. Mais 6 UCAM Murcia. Rafa Luz. Sube Pumprala e hai falta persoal de Banford na persecución de Corbacho. Sí. Está a tratar de sair por un bloqueo por lado dereito, moi pegadiño, porque sabe que é un excelso tirador e ten que cometer falta persoal. Pumprala, bueno, vaya tapón tremendo de Augusto Lima. Vaya tapón tremendo de Lima a Pumprala. Rafa Luz, Rafa, buscaba Dani Miller, a bola que non entra. Manexando xa a transición rápida Raulsinho Neto de Murcia. Ahí está Raulsinho, mete para Antelo, defendido por Nanquivil. Mete man Rafa Luz, Antelo con problemas, Banford, aclarado contra Corbacho. Busca agora a xogada con Antelo. Aí está Banford para Raulsinho. boa man de Rafa Luz, lanzamento de Raulsinho, nada. Posesión para Dani Miller. Xogando con Rafa Luz. Rafa para Corbacho para Pumprala, atacando a Lima. Busca Dani Miller, ataque de Pumprala. Estaba Quedo agardando por el Kelati. Primeira falta persoal de Pavel Pumprala. Hai tempo morto de Moncho Fernández. En ataque ten un serio problema Río Natura Monbus. Están espesiños. 3 puntos en máis de 5 minutos. Están espesiños e non están a ter sorte, porque as porcentaxes de momento con tiros liberados non é moi boa. Unha de 9 en tiro de campo leva Río Natura Monbus. Sí. Río Natura Monbus, lembro ese o quinto pior ataque da competición, 72 con 8 puntos por partido, pero presenta a cuarta mellor defensa. Con 71 con 8. É que a entrada non foi boa, a entrada en os primeiros tiros liberados por parte de Corbacho, ben tirados, por certo, pero as porcentaxes de momento están a pesar un poquinho no equipo. 0 de 3 para Corbacho, 2 triplas estragadas. Manel, estamos, bueno, nas últimas datas falando de que non está nunha boa xeira Corbacho. O xogador, mira, xa no último partido diante de Fuenlabrada na casa non quixo falar ou acabar, leva todas as semanas en falar con os xornalistas. Prefire, bueno, ter un momento de reflexión e de introspección. Estas son as cousas propias dos tiradores. Ti como tirador que eras, cando entrabas nunha xeira destas, que che pasaba pola cabeza? Sí, bueno, o que estábamos a comentar antes, o primeiro que tens que leválo con moita naturalidade. Eu era tamén todo o contrario, era do estilo, pode ser de Alberto, que me pechaba en mí mesmo, pensaba que era un problema meu, cando non é un problema teo, é un problema de, bueno, de confianza, de perder certos automatismos que tes en outros partidos que nese momento pues, non podes atopar. O que pasa que o Alberto o vexo ben, o vexo con confianza, sair no 5 inicial, e os tiros que fixo si é certo que os fallou, pero os tirou con moitísima confianza porque estaba completamente liberado. Eso é importante que participe no xogo, porque ademais é unha peza moi importante no esquema ofensivo do seu equipo. Bueno, pois a saída da tempo morto, asistencia Banford, canastra Tomás Kelati. Máxima diferenza do partido para UCAM Murcia. Mais 8, Rafa Luz. Circulando con Guacinski, entrou Guacinski por Corbacho e entrou tamén Giannopoulos por Pumprala en Río Natura Monbus. Busca reacción, busca reactivar o equipo Moncho Fernández. Guacinski, bola para Nanquivil e isto que acaba. Boa defensa do UCAM Murcia, recupera posesión o conxunto de Diego Campo. Insisto, están a xogar moitísimo por fora, moita circulación de balón, moitos botes, e están esquecendo que poden xogar un poquinho máis interior. Teñen unha referencia como é Dani Miller, que é un xogador grande, de peso, que pode
facer dano a seu par, neste caso Augusto Lima, non? Pode castigalo, aínda que ora... Bueno, é un xogador que normalmente non están a buscar, pero intentaría neste caso buscalo un poquinho máis para tratar de castigar a defensa de Lima. Antelo saca para Raulsinho, o dentro fora, de novo Antelo, o lanzamento de Antelo, non, chega Lima, non, rebote, poderoso Lima, levanta Lima, canastra de Augusto Lima. Atención o parcial, máis 10 para UCAM Murcia, 13-3. Ahí está como acaba capturando esa bola ante Dani Miller. Balón de Miller, Giannopoulos para Rafa, tratando de desfacerse Wacinski da Pegasosa, marcase de Bamford. Ahí está Wacinski, remonta Wacinski, bonita canastra de Adam Wacinski. Un xogador moi interesante, a mí estaba a gustar moitísimo porque é moi vertical, xoga moi ben un contra un, e normalmente cando saca vantaxe na saída de seus un contra un sempre atopa vías de solución. Xogador importante para entender a última victoria de Río Natura Monbús ante Fuenlabrada. Ahí está Neto, buscando a Bamford. Quedouse Miller no cambio, lanzamento canastra. Aí no cambio quedou Bamford con Miller. Imposible para Miller chegar aí a esa defensa, notou Scott Bamford. Sí, moita dificultade. Home pequeniño, rápido, que arma moi rápido, con xogador grande. Nankivil, lanzamento, Wacinski non, no rebote non pode Miller. Acaba apañando Kelati, corre de novo Murcia. Ahí está Kelati, bola para Bamford, defendido por Wacinski. Ahí está Bamford, filtrándose, falta personal. Ahí estaban Miller y Wacinski. Vamos a ver a quién cae. Falta personal, Dani Miller. Aplausos para Antelo, que se va ao banco. Aplausos también para Augusto Lima. Troca os interiores UCAM Murcia. De momento, 7 rebotes para Murcia, 6 para Río Natura Monbús. Sí, ten que estar moi atento no rebote defensivo, non dar segundas opcións, aínda que agora non está Lima no campo. E tamén, eu boto a faltar unha cousa interesante. Penso que debería coller máis galóns neste partido. O base do equipo Río Natura Monbús ten en fronte a Raulsinho Neto e ten que castigar, ten que xogar moitas máis un contra un, tratar de... Porque non é un xogador, penso que está moi liberado defensivamente, que está moi a gusto, non está a sufrir casi prácticamente, está a pasar moitísimo Rafa Luz, en lugar de xogar e castigalo físicamente, que teña que ter que defender a un xogador. O lanzamento de Wacinski non quixo, o rebote foi para Scott Bamford. Ahí está Bamford jugando con bloqueo de Radovic, mete dentro, bola, canastra de Rojas. Ollo a diferenza, máis 13 UCAM, máis 13 non, máis 15 UCAM Murcia. 25. Giannopoulos, tocou Rojas. Ahí está campeón da Liga de Desarrollo, de Desenvolvemento, da D-League, estadounidense. A man izquierda de Rojas. Jugador atlético agresivo. Saca de banda Rafa Luz. Balón de Rafa. Entró en pista Chagoyen. Nankivil. Rafa Luz. Ahí está Rafa. Bueno, otra recuperación de Murcia. Raulsinho Neto. Ahí está Raulsinho. Quedouselle. Ten na dereita a Bamford, na izquierda Rojas. Organiza Raulsinho Neto. Bamford. Solta man Rafa Luz, Raulsinho, y hay P de Raulsinho, bola para Río Natura Monbús. Un 36, máis 15 UCAM Murcia. Sí, non, o problema é que non atopa Río Natura Monbús vías de solución en ataque, está con moi poquinhos puntos, e UCAM Murcia está xogando un partido pues, bastante, aunque discreto, pero con moita, buscando as súas vantaxes, sin sufrir moito defensivamente e sin castigar a xogadores importantes no seu esquema. Un dato, Manel, leva Río Natura Monbús 6 perdas en 8 minutos e medio, cando é o equipo que menos perdas ten na Liga Endesa, acredita 10,5 de media por partido. Balón para Nankivil, lanzamento de Nankivil, no rebote Giannopoulos, peleando aí con Chagoyen. Saca Giannopoulos, Rafa Luz marcando peito, suben os dous pivotes para facer o peito arriba, o lanzamento non, deixa para Nankivil. Ahí está Nankivil recupera Rojas, bola para Bamford, Rojas, canastra de Rojas.
Sí, Esto comeza a ser xa moi preocupante. Hai que chegar a un 4 contra 1. O erro castigano cunha transición rapidísima e chegan con moita vantaxe. Wacinski, bola para Rafa, pide dentro Chagoyen. Ahí está Chagoyen defendido por Arteaga, por reverso de Chagoyen, toma, canastón de Chagoyen para Río Natura Monbus. É unha lectura perfecta, é que moitas veces esquecen de xogar interior e que os interiores xoguen un contra un para sacar a vantaxe da axuda e poder dobrar ou senón xogar e rematar como fixo neste caso Chagoyen. Vaya reverso supersónico aí de Chagoyen con 37 anos. Perfecto. Pasos de cabeza. Posesión Río Natura Monbus. Está bueno, unha moi boa lectura. Están a defender moi duro o UCAM Murcia pola liña exterior, sí. E interiormente pues, as axudas son máis longas e máis tardías, polo cual poden xogar moito máis un contra un fronte ao seu defensor. Entra Alberto Martín, máis rotación en UCAM Murcia, séntase Banford. Toma aire Banford. 6 minutiños de xogo despois dun mês parado. Manexando Río Natura Monbus por mediación de Rafa. Nankivil para Wacinski. Giannopoulos. Rafa Luz. Giannopoulos. Chagoyen. Ahí está Chagoyen ante Amanda Arteaga. O lanzamento de Chagoyen. Non. Nankivil no rebote. Nankivil. Vamos a ver se ya dan ou non. Mira para mesa Nankivil. Van consultar os colexiados. Imos ver se suben eses 2 puntos. Marchamos con 22-9 ou 22-7. Ahí está. Imos ver. Pues está fuera de tempo, creo. Sí. Pois así acaba este primeiro cuarto. 22-7, máis 15 para UCAM Murcia. Pois problemas, moitos problemas para Río Natura Monbus despois dos primeiros 10 minutos de xogo no Palacio de Deportes de Murcia. Parcial de 22-7, máis 15 para UCAM Murcia. En UCAM Murcia anotaron 5 xogadores. Augusto Lima, 5 puntos, 4 rebotes. Xa están eses números estelares que arroxe esta temporada cando xoga como local. E logo por fora Banford está facendo dano. Está facendo moito dano Raulsiño Neto, que leva 5 asistencias no primeiro cuarto. E ollo o capítulo das perdas, 7 para Río Natura Monbus, un equipo que está promediando 10 perdas por partido esta temporada. Moitos problemas en ataque, problemas tamén en defensa. Imos ver porque queda moito. Entra Cárdenas agora, a verse con Cárdenas revolve esa historia. En acción, Fran Cárdenas. Bola para Chagoyen, Giannopoulos, movéndose por dentro, Wacinski en Nankivil. Ese o quinteto de Río Natura. Bueno, vaya pase picado entre as pernas de Wacinski. Discúlpase Fran Cárdenas. Recupera UCAM Murcia. Sí, que unha perda máis, van 8. A verdade é que son moitas perdas para un equipo como Río Natura, que non está acostumado a este tipo de perdas. E o problema é que non atopan vías de solución en ataque. Manexando Radovic, busca dentro a Cabezas. Ahí están Cabezas, Banford, de nuevo Cabezas, posteando a Fran Cárdenas, saca para Banford, lanzamiento, bueno, lanzamiento desequilibrado, tremendo de Banford. Canastra Scott Banford. 8 puntos para Banford, 2 de 4 de 6,75 UCAM Murcia. Nankivil, Giannopoulos, aí está outra perda, Rojas. Que bárbaro. Está moi agresivo UCAM Murcia, moi intenso. Está a circular moitísimo o balón por fora, por liña exterior. Río Natura Monbus están a esquecer, insisto, o seu xogo interior para tratar de xogar máis un contra un, xerar axudas e poder dobrar. Bueno, a defensa de UCAM Murcia están moi ben, en anticipación, un paso adiante, cada vez que cortan o balón en primeira liña, prácticamente unha transición a contra ou con vantaxe. Máis 18 para UCAM Murcia. Bueno, xogando Cabezas. Aí está Cabezas, Cabezas con Chagoyen, Cabezas. Acabou encontrando corredor, pero fallou nesa extensión. Cárdenas, Nankivil. Pide Púmprala, anticipa Rojas. Bueno, qué barbaridade, ¿eh? O das perdas está sendo xa 9. Banford, Radovic, lanzamento de Radovic. Bueno, auga, no rebote Antelo que asegura posesión. 14 máis para UCAM. Banford, emparellado con Púmprala, bola para Cabezas. Banford, no cambio con Nankivil, lanzamento de Banford, no rebote, toca Púmprala, acaba apañando Corbacho. 25-7.
Busca máis cambios, volverá Klivar, que xa nos tardaba, tal y como está o partido. Ahí está Corbacho. Corbacho para Pumprala. Bloquea Nankivil. Pumprala en contra Berto Afrán. Lanzamiento de Cárdenas, tampoco. Nankivil. Banford. Corre Murcia. Bola de Banford. Radovic. Vale a canastra de Radovic. Falta personal de Fran Cárdenas. Están errando moitísimo na transición defensiva. Río Natura Monbús. Estános a coller con moita vantaxe. Neste caso chegaron 3 contra 2. Lodo un erro, ademais, en rebote ofensivo cando tiñan as mans. Pero a verdade é que están a correr moi poquinho xente de Río Natura Monbús. Neste caso estaba somente Cárdenas e Corbacho, e por aí están a pillar. Si a Moncho Fernández lle preguntamos antes do partido como xoga Murcia, bueno, íanos dicir que intensos en defensa e buscan correr. E o que están facendo? Estáse xogando o que lle gusta xogar a Murcia. Sí, pola contra, Río Natura Monbús está xogando con moitísimo respeto, tratando de xogar moi longo, sin tratar de buscar lecturas de un contra un, máis penetración. Eu creo que Mira. ¡Hostia, vamos, tíos! Venga, tío, vamos. E que hai que espabilar? Sí, moitas perdas, estános metendo diante da nosa cara. Sí. Cada contraataque, bueno. É que o problema é que cada perda, cada erro constituye unha vantaxe a contra por parte do UCAM Murcia. E non dixo máis no tempo morto, Básicamente, aquí a mensaxe que hai que espabilar. Mira. Bueno, pois a ver se é reacción, porque a cousa estáse xa poñendo certamente moi complicada. Sí, fai moita falla unha reacción por parte de Río Natura, defensivamente moitísimo máis intenso, e logo, pois bueno. Son 21 xa, Manel. Bueno, 28-7. Queda moito partido, pero estás en anotar neste segundo cuarto Río Natura Monbús. O parcial é de 6-0. Aí está outra perda máis, recupera Rojas. Bueno, que acaba de fallar Rojas. E hai falta persoal de Radovic. E que os datos están aí. Os tres derradeiros ataques de Río Natura Monbús foron 3 perdas e 3 contras a 11 perdas. Leva máis perdas Río Natura Monbús en 13 minutos que normalmente en un partido inteiro. Sí. Berros de Rojas. Trata a bancada de Murcia de animar o seu xogador despois de Serro. Xogando Corbacho. Balón para Pepe Pozas. Dirixindo agora Pepe Pozas. Corbacho, Pumprala. Klivar echa Goyen. Balón de Corbacho para Pumprala. Pumprala. O lanzamento de Pumprala. No rebote. Bola para Antelo. Cabezas. Non están a ter confianza. Xa era un tiro por parte de Pumprala. Ainda que penetrou, fixo ben a penetración, pero logo o derradeiro tiro final non tivo a sorte que normalmente está acostumado. Vai haber falta, non. Balón de Rojas para Antelo para Rojas, un segundo, lanzamento, bueno. Menos mal. Posesión esgotada, bola para Río Natura Monbús. Menos mal que os dous últimos tamén tiros deste xogador, pois bueno, fora de tempo e outro que fallou un mate. Pepe Pozas. Sai Corbacho. Tal como está o partido, hoxe sí que necesitamos máis que nunca a Corbacho e a Klivar. Canastra de Maxi Klivar. É interesante que empecen a meter, que colla confianza de algúns xogadores clave, como pode ser este xogador, e que traten de buscalo tamén para crear problemas na defensa de Murcia. Primeira tripla de Río Natura Monbús, levan unha de 6. Lanzamento cómodo de Radovic, non entra no rebote Rojas. Ahí está Rojas, toca Pepe Pozas, veremos Pozas, bola para Río Natura, ahí está Pozas, asiste, chega Corbacho, canastra de Alberto. Parcial de 5-0, aí está Río Natura Monbús. Amañaron ben, porque logo dun despiste grave quedou só un tiro liberado un xogador na liña de 3, recuperaron bola e saíron a contra convertido, que ya tamén lle ven moi ben a Corbacho, Alberto. Mais 16 para Murcia, Pumprala. Hay campo atrás, protestaba Pumprala, recupera Pepe, ahí está Pepe para Pumprala, sí, canastra de Pavel Pumprala, parcial de 7-0 y hay tempo morto de Diego Campo, que está vendo como Río Natura Monbús
Parece que ese tempo morto de Moncho os activou e estáse achegando perigosamente. Interesante. Queda moito partido interesante que medren no seu xogo. Non podían estar xogando. Mira. Isto vai por barrios, Vai por barrios, vai. Radovic descansa. Esta cara de Radovic que foi o que chupou, vamos. Xoguen fácil, nada de perdas. Vamos a jugar el primer ataque es play y match up zone defense. O que se escoita nese tempo morto de Murcia. Irreverente. Vamos, same side. Best. José, aquí. Sí, first offense. Rest of the offense. Play, bang, and diamond twice. Okay? Bueno, se gestionaba unha xogada con Bamford e con Antelo. Falaba de que pusiera un bloqueo a Antelo, de que se movera cara a Curruncho Bamford. E se hoy escoitamos, nada de perdas. Advertía de que Río Natura Monbus estaba cambiando, creo que pareceume escoitar que eso era o que decía ao principio da charla coa pizarra. E bueno, O verdadeiramente importante que lle meta un poquinho de medo no corpo, non? Que a distancia ahora redúcese. Son 14, sí. Claro, é importante, moi importante esta defensa. Tratar de recuperar e que... Mira, púmprala, Antelo, bola de Antelo. Xogando Bamford para Raulsinho Neto que volveu a pista. Kelati. Mira, aí está o movimento, observen agora. Raulsinho, 3 segundos, lanzamento. Bueno, canastón de Raulsinho Neto ante Pepe Pozas. Quizá non está a facer Raulsinho Neto. Seguíase que iba a xugar, non tiña tempo prácticamente de xugar porque estábase a rematar o tempo de posesión e víase que iba a xugar contra un. Aí zapatilla de Antelo. O problema de Pozas é que se achega moito na defensa, enseguida o rompe Raulsinho Neto, que ten un primeiro paso tremendo. Pero claro, se o flota, acabamos de ver. É que neste caso quedarán emparellados con Alberto Corbacho. Trocaran no... Me parece que nun cambio aí de balón e quedou con Alberto. Alberto deixa un poquinho máis de distancia porque é máis alto, pero rematou moi ben con un tiro en suspensión. Move Pozas. Pide Chagoyen, bola para Corbacho, liberado. ¡Vamos, Alberto! ¡Sí! ¡Canastra de Alberto Corbacho! Anota Corbacho. Importantísimo que entre en escena este xugador, que gañen confianza. Bueno, ahora interesante tamén, unha tácticamente en Zoa, imagino que de axustes. Veremos como responde UCAM Murcia. Ahí está Bamford, no cambio quedó con Chagoyen, ayuda de Púmprala, fantástico Pavel, ahí está Púmprala, canastra de Pavel Púmprala. 4 puntos, todas recuperacións para Pavel neste segundo cuarto. Sí, interesante, interesante porque as lecturas non son as mesmas, está moi ben agora en defensa, trocaron o tipo de defensa e custalle ao equipo de UCAM Murcia leer este tipo de defensa. Están buscando dentro o emparellamento de Lima contra Púmprala. Aí está Lima, ven na axuda Chagoyen. Aí falta persoal abaixo de Pavel. Despistouse Clever, seguía o corte cando estaba fora da trayectoria do balón. Tiña que axudar a facer 2 contra 1, penso, en poste baixo fronte a Lima. Aí despístase, vai de costas e non axuda, ainda que viña axuda por liña de fondo por parte de Chagoyen. Sí. Segunda falta persoal de Púmprala. Xogando Lima, pide Raulsinho. Balón para Raulsinho con 11 de posesión. Sí, trocaron ahora individual outra vez. Sai Kelati, perseguido por Corbacho. Kelati, boa defensa de Pozas. Raulsinho contra Clivar, boa defensa de Clivar. A pelota que non entra, palmea Lima e apaña Raulsinho. Raulsinho tocou esa bola. Ao final, Corbacho e recuperou posesión Río Natura Monbus. Pepe Pozas, últimos 4 minutos antes do intermedio. Pozas para Corbacho. Corbacho para Pavel Púmprala. Desde posesión para Río Natura Monbus. Pozas para Pavel. Ataca Pavel. Falta persoal. Serán 2 tiros para Pavel Púmprala. A falta aí de Lima. Moi ben, pero unha lectura que teñen que ver un poquinho máis os xogadores de Río Natura Monbus, de penetrar, de buscar este tipo de verticalidade, porque crea axudas, crea problemas en defensa porque asustan e poden dobrar a xogadores liberados no exterior ou debaixo do tabuleiro. A falta foi de Antelo, segunda de Antelo. Tiña de persoal Pavel Púmprala con 30-19. Falla o primeiro Pavel.
Río Natura Monbus é o terceiro mellor equipo da competición desde a liña de persoal. Sí, bueno, 80%. Como decía que el Castizo xa non chove como chovía, bueno, estamos aí. Aí está o segundo A de ver Pavel. que ocorre. E a diferenza en 10, 30-20. Raulsiño para Lima. Bueno, Lima. Madre, que barbaridade, que chimpo pegou. Pasouse de freada Augusto Lima. Non é o chimpo. Mira. O verdadeiramente importante é a Onde leva ese vantaxe. brazo, Pasouse Leva ese brazo. de freada. Pero importante é que a vantaxe que sacou en movimento, Sí, non? Raulsiño, sí. outra vez. Sí. Balón de Pumprala. Observen a Corbacho emparellado con Scott Wood. Corbacho, bola de Corbacho para Chagoyen. Ahí ten que postear, ten vantaxe. Saca, bola para Pozas, lanzamento de Pepe. Sí, Vale. Tripla de Pepe Pozas. 30-23. Ahora moi ben xogado, paciencia dentro, fora, están a presionar moitísimo a Alberto, hai que ter paciencia de buscar o xogador liberado e cando poidas, pois un tiro ou buscar a penetración para castigar a defensa nun contra un da liña exterior do Camp Murcia. Kelati, aí está Kelati forzando a Corbacho. Lanzamento de Kelati, non entra no rebote. Tocou Antelo e acabou apañando Clevar. Pozas, aí está Pozas, en contra Berto a Pumprala, lanzamento de Pavel, canastra de Pavel Pumprala. Acaba de chamar a porta do partido Río Natura Monbus que vayan abrindo, 30-26. Moi ben, e vendo subidón, porque en defensa atoparon unha defensa que non está a atacar ben, a defensa de axustes en zona por parte de Río Natura Monbus, están a ter todos os problemas do mundo ahora en ofensiva. Falla Murcia. Antelo. No palmeo tampouco Kelati, rebote para Clevar, monexeando xa Pepe Pozas con Corbacho, mira para Clevar que sube para o bloqueo, lanzamento de Alberto, sí, triplazo de Alberto Corbacho, tremenda reacción de Río Natura Monbus despois do tempo morto de Moncho a un punto. No, queda moitísimo partido. Bueno, lanzamento, UCAM Murcia que está un tanto desesperado, hai un rum tremendo na bancada. O lanzamento que non entrou. Para trocos Diego Campo. Hai que aproveitar este momento que o Obradoiro, o Río Natura Monbus está moi ben, tanto defensiva como ofensivamente, e o Camp Murcia a ter moitísimos problemas en ataque. Balón para Pepe Pozas. Aí está Pozas, saca, lanzamento de Clevar, a pelota que non entra. E isto, vamos a ver, canastra de Chagoyen. Sí, dan en tempo lanzamento de Clevar, rebote ofensivo y canastra de Chagoyen. No, muy bien. A ver, ahí está Diego Campo dialogando con el lesionado principal, con García González, pero ahí está, canastra de Chagoyen, 30-31. Un punto arriba, sin técnica. Mira, técnica para Diego Campo. Técnica para Diego Campo por as súas reiteradas protestas. É que é unha tontería mayúscula. Ademais, protestar cando tes balón en posesión o seu equipo. Perdes a posesión, ahora tiro libre, banda. A verdade é que é moi ben Río Natura atopando tres vías de solución que tiña moi pechadas e prácticamente con subidón defensivo nesta defensa en zona de axustes. Fíxate, Manel, cando pediu o tempo morto Moncho, o marcador indicaba 28-7. 28-7. O parcial foi de 2-24. De 2-24, E todo iso en 7 minutos. Insisto, teñen que aproveitar, é un momento interesantísimo porque están un pouco perdidos neste momento, perdos aí tanto en defensa como en ataque Murcia, e moitísima confianza ahora de Río Natura Monbus. Un Murcia que, lembren, apañou a temporada anterior unha derrota realmente tremenda ante Río Natura. Hai falta persoal de Radovic, haberá tiros para Chagoyen. Sí, é que ahora están a buscar, a topar o que antes non atopaban, xugando interior, xugando axudas en ataque ás costas do último defensor, neste caso Chagoyen, e moi ben por fora, e tratando tamén de xugar dentro fora para castigar os defensores interiores e tamén os exteriores. A bancada de Murcia que carga contra o triángulo, contra o terceto arbitral. Aí está García González dialogando con Carlos Cabezas, tirando de veteranía Cabezas. Que o parcial é moi importante, un parcial de 24... Bueno, de 24, ahora 25 xa. Parcial de 25-2. 25-2 é un parcial... En 7 minutos e medio. Claro. Segundo de Chagoyen. Bueno, falla os dous Chagoyen. A mágoa. 1 minuto 3 segundos para chegar ao intermedio. Ver para creer que reacción de Río Natura Monbus. Sí, están a insistir na mesma defensa en zona de axustes
Aí está Kelati. Sí, non atopa Kelati no cambio con Chagoyen. Kelati, bola para Cabezas. Cabezas mete dentro Radovic. Radovic vai a atacar a Rafa Luz. Aí está o gancho de Radovic. No rebote. Chega Lima. Canastra de Augusto Salvador Lima. Primeiros puntos para Lima neste segundo cuarto. Sí, o que pasa que algunhas veces quedan desasustados, pero bueno, interesante, porque as axudas veñen do lado feble e teñen problemas, aínda que neste caso Lima sí que atopou. Balón para Wacinski, pide Chagoyen, que está emparellado con Bud. Chagoyen remontando, Corbacho, ahí está, lanzamento, non. Nankivil no rebote, Nankivil. Bueno, lástima porque tiña mérito ese rebote. Últimos 12 segundos. 32. Unha mágoa, podía coller rebote e xugar un poquinho máis longo, porque a derradeira posición era de Río Natura Monbus. Cabezas, falta persoal de Rafa Luz. Non está en bonus Río Natura Monbus. Inteligente esta falta. Quedan 2.7 para UCAM Murcia. UCAM Murcia que chegou a gañar por 21 de diferenza neste segundo cuarto. Ver para creer que reacción de Río Natura Monbus. Sí. Move de banda Kelati. 2.7, bola para Bud. Bud, lanzamento de Bud. Non. Zafouse da marca de Wacinski. Fallou Scott Bud. 32. Vaya segundo cuarto de Río Natura Monbus, Manel. Parcial de 25-7. Tremendo, Despois do tempo morto de Moncho. Tremendo que acabamos de ver. Sí, a verdade é que o derradeiro tempo morto de Río Natura Monbus, neste caso Moncho, fixo efecto, atoparon vías de solución e logo tamén o troco defensivo na zona de axustes fixo o resto. Bueno, pues vaya segunda metade nos agarda en Murcia. Outra vez un Murcia Río Natura Monbus con moita tela que cortar. Tempo de intermedio. Non sei, isto vai comezar. Terceiro cuarto en marcha. Manexando a Raulsinho Neto para UCAM Murcia. 32. Kelati. Aí están. Kelati, Raulsinho. Vemos a Scott Wood. Bola dentro para Lima y completo quinteto Antelo. Lanzamento de Augusto Lima. Bonita coa esquerda ante Triguero. Canastra de Lima. 2-0 parcial do terceiro cuarto para UCAM. Sí, ven que ten vantaxe Lima fronte a Triguero e buscan a este xogador para castigar a Triguero, a defensa de Río Natura Monbus. Río Natura Monbus con Pepe Pozas, con Corbacho. Balón para Púmprala. Lanzamento liberado. Non. Rebote para Raulsinho. Por dentro Triguero e Clivar en Río Natura Monbus. E agora tiveron a paciencia suficiente para buscar un tiro liberado, neste caso liberado, de Cumpra. Lanzamento que non entra, no rebote, toca Clivar, acaba apañando Corbacho. Pepe Pozas. Balón para Corbacho. Curiosa defensa de Diego Campo. Mantén a Scott Wood con Corbacho e Kelati, que na teoría é mellor defensor, emparellase con Púmprala. Balón para Triguero, ahí está Triguero, vamos Triguero, lanza Triguero, tampouco, rebote para Kelati. Eso que lle falta no xogo de Río Natura Monbus, un xogador vaya interior. bloqueo de Lima, Raulsinho. Hai falta persoal, desprazou Triguero. Segunda falta persoal de Juanjo Triguero. Vaya bloqueo de Lima, Sí. Además en movimento. A ver si o vemos aí, mira Pozas. Non é que vai de costas, non ve, ademais non lle falan. É un bon topetazo. Moveu de fondo UCAM Murcia. Kelati emparellado con Corbacho. Fíxate como invierte as marcaxes Moncho. Pon a Corbacho con Kelati e a Bud, que productivamente é un xogador máis relevante, emparella o con Púmprala. Primeira falta persoal Corbacho. Segunda neste cuarto para Río Natura Monbus. Sí, nos bloqueos están a trocar. Neste caso quedou Lima con Corbacho, aínda que chegou a axuda de Clivar, xa fixera falta persoal Alberto. Raulsinho Neto. Ben Bud para recibir, asistencia para Lima. Volve a fallar Lima. Aí con Clivar diante. Quedouse mancado Lima. Bola para Púmprala. Púmprala asiste Clivar. Escacha Clivar. No para ataque de Río Natura Monbus, pero Río Natura Monbus está de costas, non pode ver se o xogador está ou non está para xogar. Estaba ameazando García González coa técnica. Sí, aí vemos o brazo de Cliva. Sí, que non fai nada para que... Leva un golpe na faciana Lima, pero tamén o leva Cliva. Os dous aí... Ten os brazos en riba, levantarse non hai contacto, ni movimento de contacto contra os brazos de Lima. Xogando Raulsinho Neto.
Aí está rompendo a Pozas. Axusta ben a defensa Río Natura Monbus. O movimento de But, marcado por Púmprala. Aí está. Busca a continuación, bola para Antelo. Antelo con Triguero. Triguero, boa defensa agora de Triguero. Boa xusta aí da defensa de Río Natura Monbus. Agora estivo listo Triguero. Mira, Púmprala coa esquerda. Canastra bonita de Pavel. 10 puntos para Pavel Púmprala. Moi ben. Mais 2 Río Natura Monbus. Raulciño. Balón para Lima. Raulciño Neto. Quedou con Púmprala. Bola para Kelati. Kelati vai tratar de meter aí dentro a Pozas. Non, volve a ir. Busca o bloqueo de Lima. Aí está Kelati. Bueno, gracias. Bola para Río Natura Monbus. Sí, insisten nos trocos de defensa grande con pequeno, nos pick and roll. E non atopan no mismatch que quedan superioridade de xogador grande na continuación con xogador pequeno na defensa de Río Natura Monbus. En este caso, moi ben no lado feble porque non o viron. É malo o paso de Kelati ás gradas, non? Volve a cancha Radovic. Descanso para Antelo. Tamén para Kelati. Pepe Pozas. Entrou tamén en pista Scott Bamford. Klivar. Púmprala. Triguero. Púmprala. Ahí está Púmprala. Púmprala busca Triguero. Triguero. Canastra. Ben, bueno, levantou unha e anotou Triguero. Moi ben a continuación. Moi ben o pase. Moi ben o derradeiro tiro de engancho de esquerda de Triguero. Scott Bamford. Bueno, falta persoal de Púmprala. Terceira. No, pero non importa. A verdade é que o que sí que interesa é que estean aí agresivos, que lle poñan problemas ao ataque de UCAM Murcia e que os vexa enteiros aí moi enriba deles para crearlles problemas. Gestionando Raulciño Neto. Ahí está Raulciño atacando a Pozas. Puede haber falta. ¿A quién le cae? ¿En ataque de Raulciño o a Pozas? Tengo ahí las miñas dúbidas, ¿eh? A ver, mirad. Segunda de Raulciño Neto, falta en ataque. Como bicho estiman, ¿eh? Ben, búxose moi ben no corpo. O que vexo que ademais está desactivado. Desactivaron a conexión de Raulciño Neto co aro de Río Natura Monbus e por aí veñen parte dos problemas de UCAM Murcia en ataque. Balón para Klivar. Klivar, Púmprala, recupera Scott Bamford. Bueno, unha perda de Río Natura Monbus. É unha mágoa porque xa tiña 11 tiña minutos en perder unha bola. Pero mira, Radovic recupera Klivar. Pepe Pozas. Volverá a cancha Carlos Cabezas. Tamén Rojas. Balón de Pozas. Bueno, si antes falamos das perdas, perde Pozas. Recupera Bamford. Lanzamento de Bamford. Canastra. Eu creo que está pisando, ¿eh? Van a dar de 2. Estaba pisando Scott Bamford. Sí, pero é importante non ter perdas. Ademais, perdas en primeira liña, porque esta perda, a conseguinte, bueno, que nos já deron de 3, pero moitos problemas na defensa. Pepe Pozas. A intimidación de Lima. Púmprala. Hai falta persoal de Raulciño Neto. Sí, a ollo tamén. Sí, a ollo tamén a defensa de UCAM Murcia. Deron un paso adiante, están anticipando moito máis, están máis incisivos e máis agresivos como no primeiro cuarto. E aí Río Natura Monbus que ten que ter paciencia, buscar o equilibrio dentro fora, que teñan que pecharse as defensas e logo abrirse para posteriores penetracións e tiros liberados. Sí, por un centímetro, por 2, pero pisan. Sí. Balón dentro para Triguero. Outra vez, outra bola. Bueno, será para Río Natura Monbus. Un pouco de calma, un pouco de calma. Va a entrar Rafa Luz precisamente. Sí. Va a tratar de asegurar un poquinho ahí, Moncho. Está viendo que Pepe Pozas. Sí. Estás equivocando nas últimas decisións. Volve Rafa Luz. Non lleven mal. Esperemos que teña sorte, que non teña perdas e que busque dirección no seu equipo, Rafa Luz. Balón para Klivar. Aí está Klivar contra Radovic. Posteando Klivar, balón. Aro pasado non entra. Reboteou Lima. Carlos Cabezas. Ahí está Cabezas contra Rafa Luz. Cabezas, Bamford, Rojas, Radovic, Lima. Quinteto de UCAM Murcia. Hay falta persoal
Wacinski. Sí. Primeira. É un estilo de xogo parecido ao Alberto, busca moitos as saídas dos bloqueos por liña de fondo, sae moi rápido, arma moi rápido e tens que estar moi pegado ao seu ombreiro para chegar a puntear os tiros. Entran bonus Río Natura Monbus. Sí. A 5-17 para esgotar o terceiro cuarto. Moverá de fondo UCAM Murcia. 36-38. Xoga Banford. Lima. Piden falta de Corbacho. Bola para Augusto Lima. Emparellado con Clivar. Recibe Banford. Ahí está Banford. Saca para Cabezas. Cabezas para Rojas. Boa Rafa Luz. Mete dentro Radovic. Vale. Bueno. Qué tapón tremendo de Clivar. Qué tapón realmente increíble de Maxi Clivar. Posesión Río Natura Monbus. Hay falta persoal a máis. Bueno. Pero é xugada defensiva. Mira Radovic. Ven desde outro lado. E logo recupera aí cando saía por liña de fondo o balón. Rafa Luz. Sí. E a falta persoal. Sensacional xugada defensiva de Río Natura Monbus. Sí. Nankivil. Con Nankivil e Clivar agora por dentro conxunto galego. Bola para Wacinski, liberado, lanzamento de Wacinski, no rebote, toca Clivar, vai caer a terceira aí o alemán. Terceira falta persoal, Maxi Clivar. Insisto, faca un pouquiño máis de equilibrio interior, de tratar de fixar aos pares, buscar esa referencia e meter o balón dentro para tratar de xugar un contra un de costas ou de fronte, pero fronte aos defensores interiores de UCAM Murcia. Serán tiros para UCAM Murcia. Na liña de persoal, Radovic. Perros de UCAM no Palacio de Deportes de Murcia. Anota o primeiro Radovic. Partidos en xogo, a piques de acabar, últimos minutos. Juventud 67, Baskonia 73, máis 6 para Baskonia. CAI 72, Estudiantes 55, máis 17 para CAI. Anota os dous Radovic. Partido empatado a 38. No terceiro cuarto, Sevilla 50, Real Madrid 54. E no descanso, Fuenlabrada 29, Barça 43. Wacinski, Rafa Luz. Balón para Wacinski. Movéndose Nankivil. Nankivil ante Lima, lanzamento, canastra de Keaton Nankivil. Moi ben, bonita. movimentos, sí. Movimentos de bloqueo para Alberto, que bloquea a súa vez a Nankivil e permite unha saída para un tiro posterior deste xogador. Xogando Radovic. Radovic atacando a Nankivil. Reverso. Bueno, vaya bola salta. Uy, qué rebote. Uf. Qué rebote realmente terrorífico de Maxi Clivar. Sí, moi por enriba do aro, non dando opción de que toque no aro e que posterior remote ofensivo. Moi ben. Rafa Luz. Que pouco agresivo vexo a Rafa hoxe, Non parece el. Lanzamento de Clivar. Bueno, está Maxi Clivar. As tres derradeiras xugadas deste xugador, a verdade é que é interesante. Qué bárbaro, Tapón, rebote e esa canastra. Qué barbaridade. Tripla de Maxi Clivar. 10 puntos, 5 rebotes, 2 recuperacións para Maxi Clivar. Xogador importantísimo. Piden calma en Murcia. Vamos a jugar New Ping. Entonces, José, estás de 5. Antero de 5. Vamos a jugar un rato New. Entonces, New. Vamos a ir New One. La de 5, tú de 4. Bien. Después de bloquear. Flair, estamos jugando New One, ¿vale? Después un rato vamos a New Ping. Change the ball side quick. Lo que pasa es que si penetras no te pares aquí, que sí. Ahora están jugando con 2 pibos. Entonces, como estamos 2-4, vais a cambiar en el bloqueo entre pibos. Pero hay que defender a Nankivil y al otro cerca. Y no os quedéis detrás. Bueno, que defendan cerca a Nankivil y a Clivar, lógicamente porque teñen Boabán, imagino, ¿no? Que troquen nos cambios, sí, porque sae liberado con vantaxe para unha posibilidade de tiro como na posterior canasta, na derradeira canasta de Nankivil. Bueno, moverá UCAM Murcia. Máis partidos en xogo, a piques de chegar ao intermedio. Gran Canaria 27, Bilbao Basket 39. Como está Bilbao? Máis 12 en Gran Canaria. Cabezas. Bola para Radovic. Antelo que trata de conectar con Banford. 10 segundos de posesión. Cabezas pide Antelo.
o lanzamento, na continuación a Berta non entra, toca Rojas. Vaya rebote de mérito, polo Chan Clivar. Cabezas, chega Clivar. Aí está Clivar. A piques de facer pasos, bola para Wacinski. Está pedindo troco. Parece que se mancou, Sí, sí. Rafa Luz. Está Rafa que non mira nin aro, Sí, Está que non está, Ten que atacar. Cuidado con Rafa. Rafa acaba rabuñando esa bola. Corbacho. Rojas, Clivar. Balón para Murcia. Pues de momento ahí está a Coraxe. De Rojas, Sí. Moi ben defendido, chegando ademais a esta axuda. E acaba raspando, en Clivar. Pero é o que ti dice, está o problema de Rafa Luz, engadido, non atopa, non busca xogar un contra un, cando é un xogador rapidísimo que vai moi ben cara ao aro e non está a topar esta posibilidade. Está como sen pilas, Sí. Balón para Scott Wood. Cabezas. Pide dentro Antelo, recibe Radovic. Con el Chagoyen, aí está o gancho de Radovic, aproveitando a diferencia de centímetros, anota Radovic. Ben xogado, penetración e posterior tiro fronte a Chagoyen. Máis 3 para Río Natura Monbus. Rafa Luz. Necesitamos máis de Rafa Luz. Sí, necesita atacarlle, castigar a defensa, que además Carlos non é un xogador... Mira, Rafa, bueno. Aí está, balón na contra para Murcia, Radovic, canasta. Hai que cambiar, Non sei. Eu creo que está pedindo un troco aí Rafa Luz. Non está en partido, non. Canasta de Radovic. Aún Ucán Murcia. Tempo morto de Moncho Fernández. Ten a Cárdenas tamén. Este ano, vamos. Está sin confianza, un pase moi arriscado. E o pior que é unha perda en primeira liña, vamos, é un contra cero. Pero no he dicho 35, he dicho 20. Te pregunté después, ¿cómo te cuánto recibe el ataque? Tú dijiste sí. Cero fast. Las pick. Vale, pick. Fast. Pecho. Vale. Tienes a los dos tiradores. No me he puesto al 5. Dos arriba. Vale. Y dos arriba. Y tenemos Alberto. Dos pick now, dos pick. Vale. Dos pick. Mejor fast, tío. Cero fast. Cero fast. Cero fast. Cero fast. Hey. Black with everybody. Black with everybody. Bueno, pues ahí teníamos as discrepancias entre base e adestrador. Non sei que te parece esa conversa, Manuel. No, é típico, seguramente entendeu mal a referencia do seu adestrador, pensou que marcaba outro movimento, fixo un movimento que non indicara o que parecía que o xogador. Pero bueno, aí é onde vai o talento do xogador. Cando tes problemas, tes que buscar outro tipo de lecturas e arriscar e tratar de crear problemas na defensa de Murcia. Balón para Wacinski. Buscarán a saída dos tiradores, decía Moncho. Observen a Corbacho, balón para Wacinski, Nankivil. Lanzamento aberto de Nankivil, no rebote Chagoyen. Aí, traballo de escoba. Rafa Luz, bloquea Nankivil, penetra Rafa. Eso, agora sí, este Rafa, canastra de Rafa. Este onoso Rafa. Esa forma de xogar, de castigar esta defensa, é que saia o talento de cada xogador cando hai problemas en ataque, de buscar e atopar xogadores do seu equipo. Observen arriba a Clivar traballando co recuperador, con Tomás. Aí vendo a ver que ten. Parece que está aí a volta co Seonllo, co Nocello. Observen arriba no banco. Mentres move Banford. Balón para Bot. 3 segundos, 2. Lanzamento de Scott. No rebote Chagoyen. Unha enganchou a bola e con outra tiña Antelo. Sabe moi ben o traballo que ten que facer, o seu rol no equipo. É un xogador interesantísimo e que lle dá moitísimo ao seu equipo. Wacinski, bola para Corbacho. Lanzamento de 3. Toma. Toma Corbacho. Canastón de Alberto Corbacho. Por si faltaba confianza, pues bueno, alégrome. Bueno, xa podemos dicir aquelo de que houve un día esta temporada na que que Corbacho andaba en crise. Velle moi ben, porque eso influye moitísimo na cabeza do xogador. Mira Rafa. Recuperación de Rafa Luz. Bola para Corbacho. Bueno, aí va Corbacho. Bueno, Corbacho. Tranquilidade. Sí, bueno. Falta de Wacinski. Un pouco de equilibrio. Sí, ahora non está ben tirado. Tiña que xogar un pouco máis longo. En fin. Bueno, está con confianza, eso que ten os tiradores, pero... Xa, va. Sí. Bueno, a ver. Aí falta persoal, está en bonus Río Natura Monbus. Mira, aí está, engánchase Banford. E a canastra de Corbacho. 12 puntos Alberto Corbacho, 3 de 7, de 6,75.
O máis importante que entrou en xogo está a respostar, non, a confianza de seu adestrador e de seu equipo. Ahora lle falta buscar un poquinho de equilibrio, logo de conseguir unha canasta complicada como a anterior, a última derradeira tripla, pois a posterior quizás non está moi ben tirada. Hai un estudo de Álvaro Alonso, un compañero noso da Radio Galega, estudiante de xornalismo, que nos amosa que esta temporada está tirando no 26%, Corbacho, na anterior no 37%, hai dúas no 40%, e hai 3 no 34. Baixou as súas porcentaxes, pero ainda así un xogador que mete unha tripla cada 8 minutos en ACB. Un xogador moi importante que abre moitas defensas, un xogador que tes que ter unha defensa especial sobre él, bueno, que crea moitísimos problemas ás defensas do equipo contrario. Balón para Ráfalos. Movéndose Guacinski. Guacinski contra Rojas. Guacinski, fadeaway, lanzamento de Guacinski, non quere. Rebotea Radovic, a piques de recuperar Corbacho. Na cabalgada Cabezas, Alberto Banford, lanzamento ante man de Guacinski, canastra de Banford. Cuidado, que así foi como se fixo forte Murcia no primeiro cuarto. Defendendo, reboteando e correndo. Sí, ahora sí que houve problemas na transición defensiva, no balance defensivo, e chegaron con un tiro liberado de Banford. Chagoyen. Ahí está Chagoyen, qué extensión de Chagoyen, y hay falta personal, sí, no último segundo a falta personal de Antelo. Esa diferencia, hay tiros para Chagoyen. Ve problemas en ataque, non atopa vías de pase, balón ao chan, penetración cara a aro e buscar a posibilidade de tiro bandexa neste caso e a falta personal. Ahí está o corpo de Antelo, tiros libres para Chagoyen. 46-48. Otro tiro libre que falla Chagoyen. Leva 3 fallados esta mañana. Sí. 0 de 3. Vamos Chagoyen. Chagoyen dentro. Bueno. 46-49. Esgotado terceiro cuarto. 3 arriba para Río Natura Monbus. Quedan 10 minutos. O que non queira, bueno, que non queira emocións fortes. Sí, está en tempo. Jugada válida. O que non queira emocións fortes, mellor que desconecte porque vaya 10 minutos que nos acartan. Bueno, pois que 10 minutos nos quedan por diante neste UCAM Murcia Río Natura Monbus. Como dicía, o que non queira emocións, o que non queira, vamos. Esto, mellor que desconecte porque esto promete un final absolutamente taquicárdico. Aí vemos a Corbacho. 12 puntos para Alberto Corbacho. Moito ten que ver Corbacho no rechurdir neste partido de Río Natura Monbus. O igual que Clivar, veremos se pode volver Clivar, sería fundamental para o conxunto galego. E non esquezamos tampouco a Chagoyen. E Chagoyen, está a facer un traballo importantísimo para o seu equipo. E por suposto Pavel Pumprala. Quinteto xa de Río Natura Monbus. 46-49. Buscando a quinta victoria da temporada. Bueno, tamén é interesante que está tapadiña a defensa en zona de axustes que no segundo cuarto propiciou o achegamento no marcador por parte de Río Natura Monbus, que ten aí aparcado en caso da posibilidade de que poda practicar en algún momento. Rafa Luz. Balón de Rafa para Nankivil. Bueno, pudo haber falta personal de Lima, non indicaron nada os colexiados. Banford para Carlos Cabezas. Cabezas con Lima, emparellado con Clivar. Lanzamento de Cabezas. A pelota que non entra, Rojas, chega Clivar. Acaba barrendo Radovic. Posesión para Cabezas. Cabezas para Banford. Falta de Rafa Luz. Falta personal de Rafa, segunda. Non está mal, tiña vantaxe xa na penetración, pero ollo tamén con este xogador. E aí? Sí, e aí? Hai falta ou non hai falta? Dubidosa. Nankivil quedouse mirando para o colexiado de fondo. Aí está. Parece me falta. Parece contazo, non? No corpo, no salto de Lima. Move de banda Rojas. Bola para Cabezas. Murcia con Cabezas, con Rojas, con Banford, con Lima e con Radovic. Cabezas. Bola para Scott Banford. Bomba Banford. Bueno, vaya 3 de Murcia ya por los rebote. Canastra de Rojas. Sí, está nun bom momento. Ahora Banford están a buscar a este jugador. Está saindo os bloqueos con vantaxe. Un gran... Problema nos erros e nas perdas do equipo. Foi de Banford, si non chegou a tocar Rojas.
Este no momento 12, están a buscar este xogador, ten moi boa man, é un xogador perigoso. 48-49. Raspou Rafa Luz. Seguen dialogando Moncho e Rafa. Sei que é unha mágoa, porque o derradeiro a posesión é unha perda moi clara, que tiña a vantaxe debaixo do tabuleiro. Lembrolles a todos ustedes que foi, bueno, tuvo problemas durante toda esta semana, gástrico Rafa Luz. Cabezas. Pide dentro Rojas, que está con Rafa. A piques de recuperar Klivar. Balón para Bamford. Bamford con Pumprala. Bueno, lanzamiento de Bamford. Rapidísimo. Pecha o rebote Klivar. Rafa Luz. Está imponente Klivar, non axuda ao rebote defensivo. Qué xogadorazo. Qué bárbaro, Manel. Moi ben. Pavel Pumprala. Bloquea Klivar. Ahí está Pavel. Balón para Rafa Luz. Rafa, Pumprala. Ultraman de Rojas para recuperar. Ahí está Rojas. Toca Rafa. Rafa con Rojas. O último dio colexiado que foi Rafa Luz. Ollo con Rojas, que é un xogador defensivo de mans moi rápidas, un xogador moi rápido, hai que ter moito cuidado. Leva 5 recuperacións. Sí. Campeón da D-League, e se por algo destacaba na Liga de Desenvolvemento era polo seu traballo defensivo. Sí, é rapidísimo de mans, rouba moitos balóns. E polos rebotes, Sí, porque logo non é un tirador. Mira Radovic, lanzamento, non entra, rebote para Pumprala. Kliva. Rafa Luz poniendo pausa. Camiño dos últimos 8 minutos. Mais un para Río Natura Monbus. Corbacho. Rafa Luz. Movéndose polo fondo Pumprala. Bloqueo para a saída de Nankivil. Nankivil contra Lima. Rafa, lanzamento que vale 3. Sí, canastra tripla de Rafa Luz. Momento importante. De momento, pero voto a faltar un pouquiño de logo dos bloqueos, fixar os interiores a seus pares e tratar de buscar interior. Neste caso, Klivar, que penso que pode ter ventaxa sobre o seu par. Carlos Cabezas. Cabezas contra Rafa Luz. Lanzamento, canasta bonita de Carlos Cabezas. 50-52. 7-26. Aí está Rafa buscando bloqueo de Nankivil. Agora non se atreveu Nankivil. Rafa. Balón para Corbacho. Aí vai a tripla de Corbacho. Non, no rebote Augusto Lima. Cabezas. Ahí está Cabezas tratando de filtrarse. En contra Berto a Rojas. Lanzamiento de Rojas. Auga, no rebote, toca Lima. Lima que acaba barrendo. Lima que acaba anotando. Canastra de Augusto Lima. Cuidado que hai un enganchón aí debaixo do aro. Increíble. Canastra de Augusto Lima. 11 puntos, 8 rebotes. A verdade é... Sí, Kliva con Radovic, creo que foi. A verdade é que logo deste marmelo de tiro por parte de Rojas que rebotean cando tiñan prácticamente nas mans, que é importantísimo dar segundas opcións. A ver que pasa aí abaixo. Como consigue o tiro. Aí sí é Rojas, que lle chimpa por riba a Kliva. Sí. Rafa Luz. Balón para a saída de Corbacho. Defendido por Raulsinho. Está xogando agora con Cabezas e Raulsinho. Lanzamento punteado por Radovic. O lanzamento de Kliva que nada. Balón para Radovic. Está defendido por Corbacho. Cabezas. Saca Cabezas. Liberado Raulsinho Neto. Non, quedouse curto. Menos mal. A captura de Kliva. Ollo o balance defensivo de Río Natura. Ollo as perdas e sobre todo un rebote defensivo. Non dar segundas opcións, neste caso, a un xogador que vai un rebote como el Lima. 10.7 rebotes para Kliva. Lanzamento de Corbacho. Non, no rebote Kliva que chimpa. Toca Lima. Acaba barrendo Rojas. Cabezas. Acelera Cabezas. A gambeta de Cabezas. Canastra de Cabezas. 54-52. Ponse por diante Ucán Murcia. Están a crear problemas na saída. 3 contra 2. Chegando con vantaxe nas transicións ofensivas e o balance defensivo de Río Natura Monbus un pouco lento. Momento delicado. Rafa Luz. Observen a Corbacho defendido por Raulsinho. Rafa Luz penetra, asiste para Klivar y esa vai para baixo. Perfecta lectura. Asistencia de Rafa Luz, canastra de Maxi Klivar. É que cando poñen o balón no chan e penetran cara ao aro, sacan vantaxes, porque a axuda ven do lado feble, non hai segunda axuda, está moi ben situado o Klivar debaixo do... En condicións normais, Manel, Río Natura Monbus tería no emparellamento de Rafa Luz con Cabezas, a día de hoxe, unha vantaxa clara. Sempre que Rafa Luz
buscase, fose agresivo. O si vémoslo menos agresivo. Mira aí, mira, está falando con Chagoyen. Pero esa podría ser un arma importante para Río Natura Monbus si está en condicións físicas, Rafa. Hai que perder unha vantaxe importantísima que lle dá moitas solucións en ataque, porque é un xogador moi rápido, moi vertical, e como ahora pode dobrar perfectamente se non tira unha bandexa debaixo do tabuleiro, a pode dobrar perfectamente ao xogador que queda liberado. Bueno, partido prácticamente acabado en Badalona. Quedan segundos. Juventud 83, Baskonia 82. Ollo a reacción de Juventud. Quedan segundos, posesión para Juventud. En Zaragoza, vai gañalo CAI 82, Fuenlabrada 72, partido prácticamente acabado. Último cuarto en Sevilla. Ollo a este marcador, quedan 8 minutos en Sevilla. Baloncesto Sevilla 62, Real Madrid 64. Esgotando terceiro cuarto, o Barça está soballando a Fuenlabrada 62-39. Y en Gran Canaria no descanso, Herbalife 30, Bilbao Basket 39. Esto que vai continuar. Lembrolles a todos vostedes que o vindeiro sábado na televisión de Galicia la Bruxador Juventud a 8 e que o domingo estaremos no Palau o Barça UCAM Murcia ás 12:30. 5:42 no Palacio de Deportes de Murcia. Raulsinho Neto, defendido por Púmprala. Ahí está Raulsinho, mete dentro, bueno, vaya asistencia de Raulsinho, canastra Radovic. Moi ben a lectura, posibilidade de axuda, a saída para tirador, trata de axudar Nankivili moi ben, gaña a posición o xogador o seu par. Falta persoal de Radovic. Primeira falta persoal de UCAM Murcia neste último cuarto. E observamos de novo. Quédase Nankivil mirando para... Sí, trata de axudar, sí, para pero resposta moi ben. Claro. Sí, sí. Xoga Pozas. Pozas para Kliva. Vai postear a Radovic. Non saca para Nankivil. Quedou con cabezas. Pepe Pozas. Kliva. De novo Pepe Pozas. Pepe Querre. Acaba apañando esa chapa de Radovic. Non que estivo mal, estivo moi ben. Pasa que o tiro derradeiro era complicadísimo. Estaba moi preto del, un xogador grande. Raulsinho con Carlos Cabezas. Vídeo bloqueo de Lima. Amán de Klivar. Ahí está, bola para Radovic. Buscan dentro a Lima contra Corbacho. Ollo que sacaba posesión, 2 segundos. Lanzamiento de Cabezas. Rebote Lima. ¿En qué momento ese rebote ofensivo de Lima? Balón de nuevo para Cabezas, Lima, Radovic, gancho que non entra, toca Radovic no segundo intento tampouco, Rojas que levanta, tapón de Púmprala, bola para Nankivil, non para Lima, Cabezas, Ullo que vale 3, lanzamento, tripla de Cabezas, tripla de Carlos Cabezas, 59-54, aí hai un problema, hai que pechar ese rebote. Sí, o problema é que dar segundas opcións a este equipo e de estar desequilibrado defensivamente, cas perdas de seus pares crea problemas. E ahora gañaron en confianza. Carlos viña de un posterior, de un derradeiro tiro de 3 que non convertira e ahora sí que atinou. 12 rebotes ofensivos para UCAM Murcia. Ahí está o tapón de Púmprala, 7 para Río Natura Monbus. En rebotes 34-26. O sorriso de Augusto Lima. Xogador curioso, era zurdo pechado, pero vamos, todo coa esquerda, ten problemas nun ollo, ata os 10-11 anos. Sí, le gusta aí un bomba por razón. No, pelexou moi ben este balón polo chan. Sí. E coa idade de 11 anos, o seu pai, bueno, empecinouse que tiña que xogar coa dereita e empezou a xogar o básquet cos 12 anos, Os 12 anos, bueno, el xoga coa dereita, pero sempre foi zurdo, sí. Balón de Kliva. Defendido por Antelo. Bola para Corbacho. Bueno, vaya tripla de Corbacho. Hay tiros. Hay falta de Neto. 3 tiros para Corbacho. Con 59-54. Vai saliña de persoal Alberto Corbacho. Bueno, mal que era un tiro complicadísimo, sí, con xogador, co defensor pegado. Protestaba Raulsinho Neto. Liña de persoal Corbacho. Oxe no 44% Río Natura Monbus. Anota Corbacho. No, desde aquí é un seguro de vida. Corbacho, un tiro libre, un excelso tirador. 13 puntos para Alberto Corbacho, 14. Terceiro tiro para Alberto. 3 rebotes, unha asistencia. Bo partido de Alberto Corbacho. Sí, moi bo partido, moi importante para a súa confianza e moi importante tamén para o esquema ofensivo do seu equipo. Raulsinho Neto.
Mantén Diego Campo. A Raulsinho y a Cabezas. Tratando de hacer agresivo Pozas. Falta personal de Pepe Pozas. Segunda. Ben, pero é un xogador moi rápido, hai que ter cuidado, quizáis darlle un poquinho máis de distancia para que non vaya para dentro e darlle a posibilidade desta distancia de que non poda xogar un contrón e sacar vantaxe na saída. Volve Augusto Lima. Comentáballes a todos vostedes que a súa dimensión nesta cancha é tremenda esta temporada, que promedia 27 de valoración. Hoxe está en 24, Se está na media. Qué barbaridade. Qué xogador. 11 puntos, 11 rebotes, Augusto Lima. O sea, además é un home que está sempre a cargar o rebote ofensivo, pelexa un montón, sempre está a xogar moi interior e a crear moitísimos problemas, se non o bloqueas. É un xogador moi hábil, moi móvil e moi intenso. Dos 11 rebotes que leva hoxe, 6 son ofensivos. Sí. Moveu Raulsinho para Lima, precisamente. 4 minutos, últimos 4 minutos. Raulsinho Neto. Movéndose Cabezas, perseguido por Pepe Pozas. Cabezas asiste para Antelo, quedou ya baixo. Antelo empurrado por Chagoyen, saca para Cabezas, 3 segundos. Cabezas rectifica, lanza, non entra, chega Lima. Hai que pechar a ese home, Lima, tapón de Clivar. Clivar, fantástico Maxi Clivar. Tirou a dar a Cabezas. A bola é para Río Natura Monbus. A verdade que é outra xugada defensiva tremenda, iba a machacala aí Lima. Mira, o gorro e logo como chega. Y ahí con astucia tira y a dar a Cabezas. Es jugada de Maxi Clivar, 59-57. Chagoyen. Es muy importante este ataque. Corbacho. Bola para Pepe Pozas. Ahí está Pumperla enganchado por Rojas. Bloquea Chagoyen. Balón de Pepe Pozas. Corbacho, lanzamiento de Corbacho. No rebote. Bola para Augusto Lima. A transición con Cabezas. Cabezas, Raulsinho, hay que asustar esa defensa. Raulsinho rectifica, canastra. Quedou un tanto perdido Corbacho, buscou o seu par, abriu un corredor e aproveitou aí Raulsinho Neto. Chegaron varios, non o tiñan claro, abriron a posibilidade da lectura de Raulsinho. Mira aí a Corbacho, no momento no que se dá volta para buscar outro a quen defender, aproveita Raulsinho Neto. Neista Moncho. Entra Opacinski. Maxi, go to Pepe side, you screen, and you will screen. Vale. Go on your side first. Hey, back. In Alberto's side, it's possible that you find that situation, okay? You screen, like you do for that. Y aquí, un buen bloqueo ciego. Hey, foul shooting. Vamos, 1, 2, 3, ahora. Bueno, leva dúas faltas Río Natura Monbus, pero tamén dúas, UCAM Murcia, Sí. Falaba con Clivar, falaba de un bloqueo, non vimos a pizarra. E do lado de Alberto e Wacinski, serán os aleiros. 3 minutos 13 por delante. E aí está a xogada de Río Natura Monbus. Se ademais tiñan a solución de estar desactivado prácticamente Raulsinho Neto nestes últimos, nos derradeiros ataques. Está a buscar ademais. Mira, aí está a xogada perfecta. Asiste Pepe Pozas, canastra de Maxi Clivar. Moi ben, xa non é a primeira co fan. Moi ben o bloqueo a continuación é perfecto, pase de asistencia a Clivar. Clivar 14 puntos, 7 rebotes, 3 recuperacións. Pero que ademais defensivamente está a un nivel 20 de valoración. Raulsinho Neto. Observen o emparellamento de Clivar con Lima. Por arriba, bola para Radovic, que ten vantaxe aí con Pepe Pozas. Cambia Wacinski a piques de chegar. Corbacho, lanzamento que non entra. Clivar no salto, bola para que máis gañas de puxo. O que máis corazón lle botou que foi Pepe Pozas. No, pero iso é interesante. Pecharon todos os xogadores. El xogador que saltou e conseguiu o rebote, pero están a pechar francamente ben o rebote defensivo e non dando opcións a Murcia. Ahí está Pepe, xogando na continuación con Clivar. A piques de recuperar a Augusto Lima. E agora faltoulle un bote. A continuación quedouse un pouquiño parado. Clivar tiña que dar un paso máis e un bote máis, quizáis Pozas, para poder dobrar na chegada de baixo do tabuleiro. Baixo o banco, Rojas, entra Scott Banford.
Vai perder Murcia en defensa, pero vai gañar en ataque, pero evidentemente. é unha boa opción, ademais, o 2x2 o pick and roll de Pozas con Klivar, que saca bastante ventaxa. Ademais, é un xogador que xoga por enriba do aro e xa poden dar aí creando moitísimos problemas no emparellamento do seu par. Ahí están Radovic e Klivar, move de banda Pepe Pozas, bola para Klivar, bueno, vale, lanzamento de Klivar, non entra, Chagoyen, bola para Raulsinho para Cabezas, lanzamento de Cabezas, tripla de Carlos Cabezas. ¿En qué momento? ¿Qué dúas triplas de Carlos Cabezas? Anota Carlos Cabezas, 64-59. Sí, estaba a gañar en confianza, meter o derradeiro tiro deste xogador xa fora despois de uns rechaces, un pase de Lima. Estaba ben, está en un momento de subidón, chegada en transición, queda na liña de 6.75 e de todas maneras, Manel ten dúas faltas Río Natura Monbus. Aí nese contraataque está a ter problemas no balance defensivo. Río Natura Monbus está a chegar un pouquiño tarde, está a perder, non, os seus pares en defensa aos jugadores de Río Natura. Luego tenemos que listen, we can give 2 fouls. Que no penetre Pozas por el base. ¿Sí? Que no penetre Pozas. Cerca. Este paso un poco más corto, ¿vale? Si vas tarde, hazlo para acá. Vamos a jugar. Empieza. Mira un poco. Pacto. ¿Qué hago? Me vengo aquí, dejo espacio. Después, este no. Atiende vos. Pero píntalo. Pinta que no te interesa. que non penetre Pepe Pozas e preto de Corbacho, dicía ya Raulsinho Neto, se non chega que fale. Bueno, si son matices normais de un adestrador que coñece por scouting o equipo rival e sabe onde pode ter problemas o seu equipo. 64-59, 1.59. Pepe Pozas pide Klivar, defendido por Radovic. Aí está de novo a xogada, veremos esa porta atrás. Agora non, le unha ben Radovic. Corbacho buscando de novo outro bloqueo. Guacinski, bomba Guacinski, canastra de Guacinski. Xogador afeito a tirar esas bolas nos momentos quentes. No, ademais un xogador que non ten problema ningún. Tira o balón a chan e busca moi vertical cara ao aro, vai cara ao aro e sacando sempre algo positivo. Bamford buscando por fora a Cabezas. Falta de Guacinski. Falta persoal de Adam Guacinski, terceira. Guacinski, bueno, que foi fundamental a semana pasada diante de Fuenlabrada. Veremos nesta. 1.25 a 3. Raulsinho Neto, emparellado con Corbacho. Cabezas, país de Chagoyen, Raulsinho. Bueno, canastra de calidade de Raulsinho Neto. Este é un problema, cando se activa este xogador é un problema. Coido que trocaran en defensa, voltaban a estar en unha defensa de zona de axuste, quedando en individual, evidentemente con xogador con balón, e agora sí que atoparon unha vía de solución que a penetración de Raulsinho. Aí falta persoal de Bamford. Unha persecución de Guacinski. Segunda falta persoal de Scott Bamford. Aí o teñen. Bueno. Move Guacinski. Con Pepe Pozas. Balón de Pozas para Corbacho. Klivar. Boa bola dentro. Esa bola. Chega Lima para poñer la chapa. Tapón de Augusto Lima. Captura Radovic. Balón para Raulsinho Neto. Moi ben, ahora Lima na axuda e recuperación defensiva. Ese tapón de Lima valeu medio partido. Radovic. Bamford. No. Lanzamento de Scott Bamford. Non precipitouse. Quedaba moito tempo. Chagoyen. Guacinski. Falta persoal de Carlos Cabezas. Entra en bonus UCAM Murcia. 34.6 a 5 está o partido. Sí, bueno, como todo el mundo ve, é importantísimo converter este ataque. Todos mirando para Corbacho, para Guacinski. Balón para o lanzamento de Guacinski. Non. O salto de Klivar. Toca Klivar. Bola para Río Natura Monbus. Recoñece deportivamente a Augusto Lima. Non foi un bo tiro, pero en fin.
poideron recuperar el balón, aínda queda tempo para... Corbacho para Pepe. Necesitamos una rápida. Pepe Pozas forzando a penetración. Hay falta personal. Segunda falta personal de Carlos Cabezas. Línea de personal Pepe Pozas. 25.5. A todo isto, o debut de Andrés Rodríguez con Fuenlabrada. De momento, Malleira 54-66. Andrés Rodríguez leva 2 puntos, un rebote, -2 de valoración. 66-61. Sigue sendo problemático tiro libre no día de hoxe. Sí, a porcentaxe non é nada boa. Segundo para Pepe Pozas. O segundo tampouco. No rebote Clivar. Estorbouse con Chagoyen. Balón para UCAM Murcia. É un momento moi importante. E os tiros libres. Sí, sí. É un momento que hai que ter cabeza fría e converterse en tiro libre. A porcentaxe 7 de 14. Sí, é unha porcentaxe Son 7 puntos. A porcentaxe é moi mala no tiro libre. 50% non indica que non están a tirar ben desa posición. Bueno, pues necesitamos una pequeña milagre para acabar por ganar en Murcia. Mira, we are gonna try to, with the defender of the defender, first try to provocate the steal, try to get the steal. Primero van a tratar de robar. In everything, okay? Cambian siempre. Switch in everything, and with that defender, looking for the steal. In the moment that the ball comes into the goal, if we are not able to do it, do foul. Bueno, hacer una falta en el momento en que no puede. Vale. They are gonna Que non se queda tempo. Tes que ir Yo más rápido que pueda. Tens que facer faltas. Porque senón vai pasar o tempo, queda moi poquinho tempo, son 5 puntos de diferencia. Tratan de robar, cambian en todo, e se non poden por falta. E a línea de persoal. Bueno, no caso de Río Natura Monbus ten 3 faltas neste cuarto. Bueno, pues imos a por estes últimos segundos. Hay que seguir creendo en Río Natura Monbus. Están Corbacho, Rafa Luz, Nankivil, Klivar e, por suposto, Pavel Pumprala. Complicado, Non, entra Wacinski. Queda unha posesión, non están en bonus. Río Natura Monbus A ver. tiñe que facer 2 faltas Pumprala, rapidísimo. Wacinski, Corbacho. Sí. Nankivil, Klivar. Sí, xogadores Moverá pequeños. Raulsinho Neto. Balón de Raulsinho. Ahí está Raulsinho. Bola para Cabezas. Falta de Klivar. Ben. Terceira falta persoal de Maxi Klivar. Agora sí entra en bonus Río Natura Monbus. Tienen que facer falta de novo e que vayan ao tiro libre. Postos a facer falta, que non sexa a Banford, a Cabezas. Bueno, pues mira. Falta de Corbacho a Banford. Liña de persoal Scott Banford. Son os xogadores máis fiables dentro de Murcia. Entra Chagoyen. Pozas, Chagoyen falando con Moncho Fernández. 21.1. Peito 1, marca Moncho. Mira, falló primero Banford. Nunca se sabe quen pode fallar. O que sí que hai que insistir en facer as faltas para que vayan ao tiro libre e ter posesión de balón para poderse achegar no marcador. Segundo de Banford. Anota a 6. 67-61. Un ataque rápido. Ahí está Pozas. Bueno, lo va muy lento, ¿no? Balón de Pozas para Nankivil. Chagoyen. Balón para Corbacho. Lanzamiento de 3 de Corbacho. Tripla de Corbacho. A 3. 6.4. Y ahora una falta rápida de Corbacho a Cabezas. Bueno. Sí, pero quizás faltaba o bote. Un pouco lento, ¿no? Sí, un poquinho máis rápida a mesma xogada, pero con máis velocidade. Porque ahora, bueno, ainda que queda tempo, 6.3. Tiros libres para Carlos Cabezas. 95% de fiabilidade. Sí, non, xogador é un bo xogador. Non é un bo compañeiro para Río Natura. Sentase Chagoyen, entra Klivar. 67-64. Anota Carlos Cabezas. A cousa ponse en terreo do imposible.
Segundo tiro libre para Carlos Cabezas. Entró Lima, posesión para Río Natura Monbus, con 5.9. 68-64, una tripla, pongo partido aún. Moverá Pepe Pozas. Bola para Gwazinski. Ahí está Gwazinski, ataca Gwazinski, saca para Nancy Bismal. Y esto va a acabar con triunfo de UCAM Murcia. 68-64. Trató de romper Gwazinski de abrir. Falló o pase. 68-64. Tempo morto de Diego Campo con un segundo. Yo creo que ahora mismo están pensando xa no básquet, verás. É que, vamos, non sei, eu creo que nestas últimas xogadas é que non entendo tampouco o ritmo de ataque de Río Natura Monbus na xogada anterior. A min sorprendeu moitísimo, non? Porque foi un pouco lenta, aínda que o resultado final foi interesante, pero con máis tempo poderían ter máis posibilidades. Te quedas aquí, ¿sí? Bloqueas. No pas. Tiras de 3. Más abajo, ¿sí? Si no la ves clara, pues... Sacan en campo de ataque después de tempo morto y buscan un último tiro. Está organizando, argallando un último tiro, buscando básquet, verás. Bueno, quedaba allí tempo morto, a posibilidade de organizar o que ti dices un movimento de ataque para a posibilidade de un tiro e aumentar a posibilidade tamén de diferente, que pode ser importante. Estou lembrándome nas túas primeiras verbas nesta retransmisión. Este é un partido da Liga de Río Natura Monbus. Son equipos que probablemente estean loitando polo mesmo. Así que o básquet, verás, é moi importante. Sí. 68-64. Xogada que buscará unha tripla. No outro lado, bola para Banford. Pois non, acaba. Pois aí acaba. Pois a verdade é que me sorprende bastante. Non entendo nada. Acabou o partido, gañou UCAM Murcia 68-64. Quinto triunfo da temporada para o conxunto murciano.